Cambados non renuncia a un dos seus principais reclamos dos últimos anos polo Nadal, pero hai cambios. A popular aldea de Fefiñáns abandona este emprazamento con rumbo á Praza do Concello. Ali xa comezou a súa montaxe. Dende a Asociación de Amigos de Fefiñáns e tamén dende a propia Real Academia Galega de Belas Artes nos trasladaron peticións de que diminuíramos na medida posible os eventos na Praza de Fefiñáns, especialmente aqueles que pois, poden ser un pouco máis lesivos coa plaza en sí, pero tamén cos elementos de entorno, como pode ser a igrexa de San Benito ou o propio Pazo de Fefiñáns. O colectivo de Amigos de Fefiñáns advirte do abuso que se estaba a facer desta praza. Segundo calcula, o ano pasado estivo ocupada máis de 100 días, impedindo gozar do espazo patrimonial. Din que iso implica tamén a entrada de maquinaria pesada ou a montaxe de estructuras que poden acabar danando o conxunto, algo que por sorte non pasou, pero que queren evitar agora dende o Concello, trasladando a aldea de Nadal. Non houve afectación visible ao patrimonio, porque se fixo con todas as precaucións, con todo o cuidado, pero ben, si é certo que obviamente teñen que entrar vehículos, teñen que entrar camións, hai depósitos de materiales, pero, bueno, realmente non hai daños visibles nin observables, é unha cuestión de precaución. Esta medida levará tamén ao Concello a valorar no futuro o traslado de outras actividades que ata agora se estaban a facer en Fefiñáns. Iso sí, xa avanzan que algunhas vanse manter ali por falta de emprazamentos alternativos. Vamos a barallar e mirar, a ver, que non é a veces tan doado dar satisfacción a todas as peticións, non? E nese sentido, pois vamos a ver o que se pode facer en Fefiñáns e o que non se pode facer. Hai cousas que se podemos non facelas ali non as faremos, pero a mellor hai outras cousas que é o mellor espacio para celebrar. O que teñen claro dende o Concello é que a aldea de Nadal deste ano volverá a gustar a pequenos e maiores. Avanzan que terá novidades e que, malia que poida parecer o contrario, o cambio de praza non suporá unha reducción do seu tamaño.